Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Amigos, moi bons días en este 8 de marzo, Día da Muller, aquí en Montevideo e en todo o mundo, Día Internacional da Muller. O tempo en Galicia es, en Santiago de Compostela, 11 grados, bueno, parcialmente soleadiño. Aquí en Montevideo temos unha máxima de 23 grados e chegaremos a 21. Como lles dicía, o Día da Muller ten unha noticia moi especial tamén na prensa en Galicia. Refírese a unha señora uruguaya. Voullo contar. Ahora por 1940 chega a Montevideo un home xovenciño aí de Cabana, do Ayuntamento de Cabana, que ven a traballar como todo o mundo aquí a Montevideo. Aquí casou e tuvo unha filla, unha única filla. Pasaron os anos e esa nena, xa de maior e xubilada, quixo ir a conocer a terra de seus pais. Era unha profesional e foi alá a Cabana, conoceu veciños, faloulle de quen era e todo eso. Entonces dice, pero teus primos viven aí en tal lugar. Alá se foi a conocer os primos. Entonces os primos levaron unha gran alegría, por suposto, e dixéronlle que estas terras eran de teu pai, esta leira era de teu pai, este monte tamén era de teu pai, pero, claro, teu pai vendiu ya a meus pais por aquel entonces en unha carta de poder de venta no ano 1978. A muller dixo, pois a verdade é que nunca se falou deso na casa, non tiña idea de que se le fixera esa venta. Pero o que máis lle chamou a atención é que a compra-venta estaba feita en 1978, pero o pai da señora había morto en 1974. Bueno, a muller quedou realmente de pedra, verdad? Foi son abogado, comentoulle o que había pasado, e onte o Tribunal Superior de Xusticia de Galicia obligou os primos desta muller a que lle devolveran as terras que tiña en Galicia. Para o Día da Muller é unha boa noticia, verdad, Ana? Sí, é de xustiza, porque non sei, eso foi unha atrapallada, non? Porque atrapalladas, o pai morrera 4 anos antes, non podía vender as leiras. Bueno, ten en conta tamén que había ditadura, andas a ver que atrapalladas se facían de un lado e do outro. Claro. Bueno, con os controles técnicos de Carlos Cordeza, empezamos a nosa audición. Con la
O 8 de marzo representa a esas mulleres que enchen os camiños da vida, de nais, de irmáns, de tías, de aboas. Así traballaron a terra, os profesionais, as nais, é dicir, as de sempre. Esas mulleres que, como escribe Cristina Pato, non tiñan nada en que agarrarse. Por iso, amigos, no 8 de marzo deberían de deixar de existir esos fríos minutos de silencio baldíos diante dunha traxedia que nada sirve cando unha muller é maltratada ou asesiñada. Asesiñada precisamente por aquel que un día dixo querela. A cousa é máis simple. Ser muller no siglo XXI é un mundo cada vez máis polarizado, non sexa un deporte de risco. Voulles comentar unha historia. Begoña cría, ordeña e coida vacas dende que era nena. Traballa sola, pero o seu nome consta nos papeles como cotitular. Esta gandeira galega é unha das moitas mulleres que lideran a explotación láctea de Galicia. Sin embargo, o seu traballo queda silenciado ante as paredes dos establos. Todo está vencellado ao seu marido porque unha lei de igualdade no mundo rural galego existe, pero non xermina. Sin embargo, mulleres como Begoña non dan o brazo a torcer. Teñen esperanza de que unha plataforma que as dignifique e que teña moi claro a súa finalidade, que non é outra que establecer unha igualdade que se encamiñe a conseguir os obxectivos de todos. Ela di: dannos rosas, dannos bicos, e sabemos que nos queren, pero nós seguimos sendo elas. Porque en Galicia a muller non acompaña o home, vai sempre atrás. Non hai culpables, porque non é fácil en Galicia donde son fundamentalmente as decisións masculinas e donde a brecha salarial e a precariedade, ese chamado teito de cristal, e incluso o acoso sexual é un ninguneo, unha terrible muralla. As declaracións de Begoña deben ser o lema que existe as condicións para que os gobernantes, para que se valore o traballo mesmo do chamado cuidado familiar, é dicir, o traballo da casa, que, en definitiva, acabemos rompendo entre todos ese teito de cristal. É que as mulleres, como suxeto de dereito, poidan acceder aos postos de dirección sin que exista o chamado cosificación dos seus corpos, tanto polo vestimenta como polos poses, pola falta corta ou polo que sexa. Certo é que o feminismo ten conseguido moitas cousas no mundo, pero moi pouco en Galicia. E iso de rosas como regalo e bicos como mostra de amor está moi ben, moi poético, pero hai que añadir igualdad como dereito. Isto sería un lema fermoso, pero esas nosas mulleres non baixan os brazos, porque son conscientes de que a diferencia que as separan non son nada comparado con todo o que as une. A alegría de combatir a vontade de achegar voces e a certeza de que sumando tamén se multiplica. Agora, nestes días de hoxe, tuve que vir para as pioneiras nos seus reclamos. Son moitos miles, pero aí van algúns nomes. Rosalía, claro, como imaxen. Carmen Alvariño, Feminismo e Compromiso. Ofelia Nieto, galega no Olimpo dos Cantos. Ou Pepa de Noia, que foi unha das fundadores das Nais da Praza de Maio. E antes dela, pois Sofía Casanova, Emilia Pardo Bazán, Sofía Casanova, en fin, unha chea de elas, verdad? Vitoria Kent ou Clara Campoamor. Todas elas buscando os dereitos da muller na nosa terra galega, pero tamén botando unha man a todas as mulleres do mundo. Ai, meu geiteirín, inda me acorda cando baixabas polo monte abaixo e viñasme ti dicindo: bota carne no pote, Marianiña, bota carne no pote, Mariana. Un molete enteiro en ser velletado, unha bota de viño chupaime. Muller fartura de loita, que chei deciré, se ties como a terra nosa,
rosa e a terra como ti è. E a terra como ti è. Ai la lelo, ai la la. Cantas noitiña, te deitaches coa tristura e o vento frío traía as novas dos que as novas dos que marmulan. Ai la lelo, ai la la la. Yo vento decía pronto y de volver para tirar la fame, para poder comer. Yo vento decía. Ti és o milagre da terra, e a terra é un milagre teu. Mistura de mel eterna, de fera e de anxo do céu. Pariches de pé ao fillo, como fan no monte as bestas. E hoxe que volto vencido, para que eu venza ti te deitas. E ao voltar, que chei decir? Maldito día e a hora en que vos deixei aquí para percurar vida fora. O inverno de emigración roubounos a primavera. Quen eu era xa non son, e ti non és a que eras. Xa poden os leiros dar colleitas ben abondosas, poden en Madrid falar con palabras ben fermosas, que nunca, nunca nos han pagar a nosa fame doutrora. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, ortesis y férulas, miembros superiores e inferiores. Bergantiños, con técnicos especializados, atendiendo en Chaná y Joaquín de Salterain. Teléfono 24 00 27 39. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo.
Amigos, está petando moi forte na música folk galega un grupo componentes de fillos de emigrantes. Elas son 4 mulleres, chamase o grupo, chamase Yalma, naceron en Bélxica, todas elas, froito desa emigración de seus pais hacia eses países, como antes viñan aquí a Sudamérica. Non só teñen esa genética galega, senón tamén o corazón e o cariño de cara á música galega. Estas cantareiras foron moi solicitadas de estos anos durante os veráns. Estamos ao teléfono con Marisol Palomo, que é precisamente filla de un dos fundadores do Centro Galego de Bruselas, en Bélxica. Marisol, moi bons días e gracias por atendernos desde Montevideo. Bos días, que emoción falar de tan lonxe, falar aí a Montevideo. Bos días a todos. Fálame un pouquiño do grupo Yalma, Marisol. Pois o Grupo Yalma estamos festexando o 25 aniversario este ano. Fundouse pois ao redor do Centro Galego, éramos todas no grupo folclórico. Veu un profesor de Galicia e dixo: pois esta danza vai acompañada de canto, tedes que cantar. E claro, algunhas de nós, as que máis estábamos así involucradas no folclore, pois dixemos, xuntámonos primeiro 6, porque o grupo comenzou con 6 cantareiras, e despois pasamos a 4, casi todas da mesma familia, sempre xuntas, e ali comenzamos a cantar. Despois cantamos un día nun ensaio na rúa, e veu a Casa Emi, en Bélxica, e dixo, temos que gravar un disco, isto é moi bonito, e nós non nos dábamos conta que a música tradicional podía chegar e podía tocar a tanta xente e podía emocionar a tanta xente, e cantando en galego. Así comenzamos fai 25 anos, que ahora estamos co 7º disco. Co 7º disco, que bárbaro, que ben. ¿Sí? Mira, Marisol, Bélxica é un país multilingüe, non? Flamenco, francés e alemán, pero en Bruselas que utilizades máis o francés? Sí, o máis é o francés, porque Bélxica está feito de moitísimas emigracións, é xente que ven de Francia, de Luxemburgo, de Alemania, está rodeado de moitos países, moita emigración, entón, sí, é máis o francés, aínda que para traballar na administración temos que saber mínimo as 2 linguas nacionais, no? Que o francés e o flamenco, pero despois o alemán, a parte alemana, pero sí, entre nós falamos francés e como non o galego na casa. Claro que sí, claro que sí. E como entenden os belgas cando lle cantades, cando saídes á rúa cas cantareiras? Como vos reciben esa xente que non conoce a Galicia? Pois eu penso que todas as nacionalidades e os belgas... Claro, a música é internacional, non? Sí, é internacional, recoñécense na nosa música. Os ritmos de muñeira, de xota e demais existen en todas as músicas tradicionais. E logo tamén a emoción, non? E logo sempre nos contamos o que din a canción, o que representa para nós levar a nosa lingua. Entón, emocionalles moitísimo. E penso que é como cando hai un grupo que canta en inglés, que lles importa, non? O que toca é a emoción, a música, e nós tamén cando cantamos pois sentimos o texto, non? Sentimos o que din o tema. Entón, pois tamén vemos na nosa mente as señoras maiores que nos enseñaron a cantar, porque nós todas as vacacións pois pasámoslo en Galiza, pero tamén facíamos recolleita nas señoras maiores. Entón, todo iso temos grabado, non? É moi bonito, porque a emoción sae cando sabes de onde ven todos esos temas. Creo e penso que teus pais deben de estar moi orgullosos do que facedes, non? Bueno, meus pais xa non están, marcharon fai pouco, pero sí, miña avoa, que foi fuxida no tempo do franquismo, mataronse o avó por falar en galego, e despois meus pais tamén, na época do franquismo, tiveron que fuxir a Bélxica. Meu pai foi minero, miña nai foi señora de casa, e despois atoparon na Expo no 56, na Expo chamaban xente para cociñar, e ali atopáronse, e contaba meu pai que o primer bico foi debaixo da Atomium. Entón é moi bonito, porque tanto a familia de Verónica, que son 2 irmáns, como a miña familia, temos historias moi diferentes, pero que todas son
historias moi profundas, non? De transmisión de xente galega que tivo que fuxir por fame, por política, por atopar unha vida mellor para seus fillos, claro. Veu despois, Marisol, veu despois unha xira por Francia, non? Sí, tivemos varias xiras. Fálame dela. Tivemos varias xiras en Francia, en Luxemburgo, moito en Bélxica, pero logo viaxe máis así que nos quedou máis emblemático co primer disco foi cando a Emi levounos a Taiwán. Levounos a Taiwán, fomos a un festival onde había miles de persoas, e había un cartel así moi grande, unha banda así grande, e ponía Yalma, vos queremos, en galego. Eso foi moi, moi emocionante. E logo a nosa voz, así que cantábamos no primer disco, así con voz xa de un pouco canariz, no? Que imitando as señoras maiores e tal no primer disco, pois elas pensaban que venían a Taiwán que iba a tocar xente moi maior, que éramos rapazas, pero moito maior, non? Entón a eles marcaronlle moito as pandeiretas, logo despois tivemos un montón de anécdotas, porque buscamos unhas culleres para tocar na perna unha peza e ali pois non hai culleres, se come con paus, e costounos atopar unhas culleres. Foi moi bonito, foi un dos viaxes así emblemático moi bonito. Cando anunciamos, Marisol, que ibades estar hoxe con nós aquí en Sempre en Galicia, tan lonxiño da nosa terra, verdad? Cando anunciamos, hubo xente, porque este programa radial escoitas en todo o Uruguai e tamén no Gran Buenos Aires. Cando anunciamos que ibades a estar con nós hoxe, dixeron, son como as tanxugueiras. Gústavos as comparacións? Bueno, tanto como as tanxugueiras non, penso que é verdad que o noso sonido é diferente, porque nós traballamos moito cos músicos belgas, eles están moi abertos, e lles encanta Galiza, ir a actuar a Galiza para eles é moi importante tamén para sentir o que tocan, non? Claro, o mellor somos unhas das primeiras que pusimos un pouco de música electrónica, que movíamos as pandeiretas dunha maneira máis moderna, que nos vestíamos, sacamos o traxe tradicional e nos vestíamos de moderna. Entón, sí, marcamos unha parte da historia de fai 20 anos que nos xa decíamos a música tradicional vai seguir música tradicional, pero va ter unha evolución sempre. O que ten que estar é viva. E penso que as tanxugueiras, pois o boom da televisión, da Eurovisión e todo isto fixo que ela puderan ir aínda máis lonxe no modernismo, e seguramente que elas abriron un público de rapaciñas máis novas que descubriron a música tradicional. Entón penso que todos os estilos, tanto o noso como os das tanxugueiras, como as da Leilía, como a de Xavier Díaz, son estilos de cada un, pero claro, nós a estar na emigración, penso que manter o noso durante 25 anos ten un punto máis, non? De decir, como se pode cantar todo en galego estando fora, non? Claro. Fora da nosa terra. É como todos os galegos, o mellor sentimos máis a nosa terra estando fora que os propios. Claro, pasa tamén por aquí, sí, pasa tamén por aquí. Como vos tuverades que definirvos, como vos definiríades, como cantareiras ou como un grupo folk? Bueno, máis un grupo folk, porque pandereteiras, nos a levar músicos que compoñen e que traen unha forza importante nas vozes. Penso que máis un grupo folk que pandereteiras, pero comenzamos como pandereteiras. De feito, no escenario, cando entramos, o primeiro que facemos é tocar en a capela, voz e pandeireta. E tamén rematamos así. Entón, é importante a esencia, saber de onde vimos e poder evolucionar na música tradicional. E a xente xoven de Bélgica, os fillos de emigrantes que están agora en Bélgica, interésanse polo noso folclore? Penso que sí, dunha maneira diferente, porque hoxe Galiza xa non está tan lonxe. Podes falar por teléfono, por WhatsApp, podes viaxar moito máis fácil, entón non hai esa morriña que tiñan os nosos pais e os nosos avós, que foi moito máis complicado, entón emocionábanse moitísimo cando tocábamos unha peza galega,
nos pedían directamente, e ahora unha con gaita, porque Verónica tamén toca a gaita no escenario e demais. Entón, a emoción é diferente, pero hoxe en día cas redes que hai, penso que ahora hai un gran festival tamén en Bélxica, tamén que veñen moitos grupos de Galiza. No Centro Galego viñeron todos, de Milladoiro a Fuxa nos Ventos, a Mercedes Peón, a Guadi. Penso que trouxemos todos os artistas galegos que viñeron a Bélxica. Entón, dimos como unha pequena cidade galega. Bruxelas ten como esa pequena cidade que tamén é Galiza, non? Claro. Ainda que hai menos galegos en Bruxelas que o mellor que Holanda e que Marsella, que París, porque a nosa xente foi a moitos portos, non? Foron moitos mariñeiros. Claro. Entón, claro, pois Bruxelas eran máis xente que viña da carne ou que viña a traballar nas fábricas ou nas minas, como meu pai en Charleroi foi de minero, non? Claro. Entón, estes días estuvo por aquí Luarna Lubre tamén, un grupiño moi bonito, levou moita xente. Tamén viñeron a Bruxelas e tamén cantamos con eles, porque nos cada vez que ven un grupo de Galiza, pois intentamos de facer unha colaboración, claro, e de decir ao público belga, na radio anuncian o mellor Luarna Lubre, son un pouco como as nosas galegas e alma, nosas belgas e alma, sabes? Entón, somos un pouco a referencia de Galiza polo mundo, sí. E pola cabeza non vos pasou vir a Montevideo ou Buenos Aires? Sí, moitísimas veces intentámolo, porque nós, ademais, sendo un grupo belga, porque en Bélxica somos recoñecidas como un grupo belga, si temos 4 concertos que sexa en América Latina, pois o goberno belga páganos a viaxe, que é o máis caro. Que ben. Entón, sí, intentámolo co Centro Galego, despois en Argentina hubo así problemas, non sei que, entón ao final non se logra, pero aínda está aberta a contratación, si se pode facer, aínda está aberta. Claro que si, o noso interés tamén é que estedes aquí, que chegáramos a conocernos. Marisol, o tempo é ouro e na Radio máis. Íbamos a falar tamén con Verónica, é unha lástima, pero dalle o noso bico e o noso abrazo, porque claro, non temos moito tempo. Sodes 4, non? Somos 4, o motor principal é Verónica, porque ela foi a Eurovisión representando Bélxica, quedou de segunda. Mira. Entón, a partir de lá, é a primeira galega que levou a gaita galega na Eurovisión, que se levou a gaita galega na Eurovisión, fai 22 anos xa. E a partir de aí, penso que Yalma tamén lle deron un empuxo, non? De decir, pois Verónica toca en Yalma, entón fixeron moitísimos contratos e non se escoitaron máis en Galiza. Claro. En Galiza xa é cando comenzamos a actuar. Entón, aínda fomos agora a Festa do Queixo, no 1º de marzo, e foi moi bonito. Entón, nos a toda a xente da emigración, a toda a xente vosa e a radio, pois moitísimos bicos, unha emoción moitísimo, moi forte de poder conectar con vos, que sepades que aquí estamos, Yalma, para ir a Uruguai, a Argentina, todos os países por aí. Bueno, Marisol, como sodes 4, non sei como podes repartir ese biquiño que vos mandamos desde aquí. Pero sí. Ai, sí, que farei, no. Recoméndoche que lle des un bico a cada unha de vos e que teñades moitísimos éxitos, moitísimas gracias por atendernos. A todos os galegos, fillos de galegos, os que xa non son galegos, pero que teñan o galego e Galiza no corazón. Un biquiño, nena, un biquiño. Un biquiño, hasta logo. O panuelo blanco, a todo está ben, pero a quen o leva mellor que a ninguén, pero a quen o leva mellor que a ninguén. Vai de roda en roda, vai de flor en flor, vai de brazo dado vai co seu amor, vai de brazo dado vai co seu amor. Darei media vuelta, darei sí señor, darei outra, media cambiarei de amor, darei outra, media cambiarei de amor. O meu amor a noche te foi conmemorar San Mato. Ven aquí meu anoxado que demora xa estás farto. Ven aquí meu anoxado que demora xa estás farto.
Laureiro do pé do río deixa nadar os peixiños. Tamén os amores deixan dar abrazos e beixiños. Tamén os amores deixan dar abrazos e beixiños. Aunque tú no me quieras, tengo el consuelo de saber que tú sabes que yo no te quiero. Yo no te quiero, que yo no te quiero. Aunque tú no me quieras, tengo el consuelo. Bueno, amigos, vamos agora cas novas. Esta era unha canción de Yalma, Estas que cantaban agora era Yalma. Bueno, vamos coas novas de Galicia, que Ana xa ten aquí todo preparado. Empezamos polos premios Mestre Mateo, Ana. Sí, por primeira vez en 25 anos, Lugo será sede da entrega dos premios Mestre Mateo. A Academia Galega do Audiovisual xuntou os finalistas para facer entrega dos premios especiais desta 24 edición. Unha das premiadas foi a serie web Pipo, por achegar os galegos ás novas xeracións dun xeito natural e creativo. Por outra banda, recibiu o premio especial do público Galicia Calidade a longametraxe Antes de Nós, co actor Xoán Forneas no papel de Castelao. Bueno, o temporal deixou secuelas, verdad? En eses derrumbes nas costas. Sí, as intensas, moi persistentes chuvias dos meses de decembro e xaneiro moveron terras ao longo da costa e produciron algúns derrumbes. Pero o pior é que o perigo de máis derrumbes segue latente se non se toman medidas para paliar as consecuencias da chuvia. Bueno, lugares especialmente ameazados son Foz, Viveiro, en xeral toda a costa da Mariña lucense. Que cousa, que barbaridade. Sí, Galardón para Paula Alvarellos. Sí, con motivo do Día da Muller. O Concello de Lugo entregou a título póstumo o premio Entre Mulleres a Paula Alvarellos, exalcaldesa falecida hai un ano. O alcalde de Lugo, Miguel Fernández, destacou que Alvarellos encarnaba como ninguén o compromiso pola igualdade e que ela sabía que a igualdade se define con políticas e con feitos e por iso incorporou a perspectiva de xénero en todas as áreas do Concello. Pola súa parte, a concelleira de Igualdade, Ángeles Novo, dixo que Paula Alvarellos traballou para construir unha cidade máis xusta, amosando que o liderazgo feminino no ámbito público non só é necesario, senón tamén transformador. Non sei se sabías que Paula Alvarellos era considerada a muller máis elegante de Lugo, Non tiña nin idea, aínda que eso é moi persoal. Bueno, claro que sí. Bueno, cabaliños de mar nas redes, a ver. Bueno, sí, pareceume moi extraño isto. De feito, non é nada habitual. Claro. Por terceira vez, o mariñeiro Rogelio Santos, a ver, por terceira vez, pero en 25 anos, Por terceira vez en 25 anos o mariñeiro Rogelio Santos colleu un cabaliño de mar nas súas redes na praia de Arnela, en Porto do Son. Logo devolveulle ao mar. Claro. Trátase dun feito que poucas veces se dá. Os cabaliños de mar son uns peces moi curiosos. Nadan en posición vertical e son os machos os que se embarazan. Mírate. Sí. Nadan tan lentamente que moitas veces quedan enganchados en algas ou corais. Están actualmente en risco de extinción debido á contaminación do mar e tamén á pesca excesiva para ser utilizados na medicina asiática. Non quería ser entonces un cabaliño de mar. Non me gustaría ser un cabaliño de mar. Son bonitiños, son bonitiños. Poñan atención que vamos a escoitar unha canción moi bonita que lles gusta a todos. Lela. Están as nubes chorando por un amor que morreu. Están as rúas molladas de tanto como choveu. Están as nubes chorando por un amor que morreu. Están as rúas molladas de tanto como choveu. Lela, lela,
meniñas dos teus ollos. Non me deixes e ten compasión de mí. Sen ti non podo vivir. As túas palabras, dame serme do teu corazón, dame lume cas túas miradas, dame vida co teu doce amor, dame alento cas túas palabras, dame serme do teu corazón, dame lume cas túas miradas, dame vida co teu doce amor, dame lume cas túas miradas, dame vida co teu doce amor. Leila, porque non quero mirarme das meniñas dos teus ollos. Non me deixes e ten compasión de mí. Sen ti non podo vivir. Senti non podo vivir. Bueno, vamos a... Que cousa bonita, non, Lela? É unha canción preciosa, a min encántame. As novas da colectividade, Ana? Bueno, sí, recordade que segue aberta a inscripción para o programa de axudas económicas individuais para galegos e fillos de galegos con nacionalidade española empadronados en Galicia que se atopen en situación de necesidade. Poden obter máis información na oficina da Delegación da Xunta de Galicia en Montevideo, na rúa Maldonado 1045, esquina Río Negro, no horario de 9 a 14 horas. E tamén están as 250 becas para as bolsas de excelencia para a mocidade exterior para facer un máster, para cursar un máster en calquera das 3 universidades galegas, Coruña, Vigo ou Santiago de Compostela. Tamén poden obter máis información na Delegación de Galicia. Bueno, en cuanto que ten que ver co patronato... Bueno, no que ten que ver co patronato, o primeiro que quero facer era comentar o que foi a actividade con Paula Carballeira o pasado venres, unha maravilla. Todos os que ali tivemos a oportunidade de escoitala, foi maravilloso. O xeito que ten de contar, comezou falando un pouco do que é a súa vida, e tamén iso era un conto ou varios contos que fixeron, bueno, pues, as ledicias de todos nós, e rematou logo con outro conto precioso final. Deixou uns libros para o patronato sobre teatro que son escritos por ela é a autora. Dixo cousas moi importantes como que perder a lingua é perder a propia identidade, por exemplo. Bueno,
foi realmente disfrutable escoitala. Supoño que estaría todo o grupo do Obradoiro de Contacontas, non? Bueno, había xente de todos, incluso xente de fora do patronato. Que ben. Había xente incluso de fora do patronato. Recorda ti que o día estaba, o tempo, o clima estaba espantoso o venres. Claro. Penso que aínda así foi moitísima xente, así que, bueno, estaría abarrotado se non houvese esa chuvia ese día tan feo. Pero así, realmente valeu a pena ir a ver a Paula Carballeiro. Penso que todos os que ali estiveron pensarán así, porque, bueno, moitos o manifestaron dese xeito. Claro. Así que sí, foi preciosa a actividade. Non temos todos os días a oportunidade de ter unha personalidade que veu de Galicia, non? Sí, actriz, pero tamén escritora, tamén narradora oral, maravillosa como narradora oral. Así que, bueno, eso foi unha actividade moi disfrutable que tivemos o día venres no patronato. E o próximo venres, o venres desta semana, o venres 13, ás 19 horas, estaremos conmemorando o Día da Muller. E bueno, falará o noso compañero Toni de Seares, que vai falar de varias mulleres que son mulleres de valor, ¿no? Sí, mulleres que loitaron pola igualdade ou que fixeron cousas destacadas na sociedade en que vivían, que non sempre era doado. Claro que sí. Bueno, vamos a destacar a louvanza social, a laboura social de Sofía Casanova, chamada a obreira do pensamento, ¿no? Pero tamén de Concepción Arenal, que foi a primeira criminóloga do mundo, ou de Vitoria Ken, a primeira abogada do mundo, Clara Campoamor, defensora do voto feminino, desas 4 mulleres. Vemos de rematar como unha especie de homenaxe a Virginia, ¿no? A Virginia Pereira Renda, a muller de Castelao. Todo vai a ser dentro do humor un pouquiño, Virginia Pereira, que este ano na Estrada declararon este ano como o ano de Virginia Pereira. Bueno, pois tamén habemos de ter un recordo para ela ese día. Entonces o venres 13 espero por todos vostedes aí no Patronato da Cultura Galega. Vamos a tanda, ¿no? Sí, imos a música primeiro. A música. Y cando che veña en gana, mai disculpa que che diga que che falta na cabeza o que che sobra en barriga. Ai la lelo la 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 lelo, ai la lelo la lelo la la, ai la lelo la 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 lelo, ai la lelo la lelo la la. Contigo en contradicción pode estar un grande amigo, tu vida máis dos que están sempre de acordo contigo. Ai la lelo la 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 lelo, ai la lelo la lelo la la, ai la lelo la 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 lelo, ai la lelo la lelo la la. Quen canta por conta súa quere ser con razón, antes gorrío unha rúa que rei señor na prisión. Ai la lelo la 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 lelo, ai la lelo la lelo la la, ai la lelo la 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 lelo, ai la lelo la lelo la la. Hai tanto burro a mandar en homes de inteligencia que ás veces dou en pensar se a burra me hai unha ciencia. Ai la lelo la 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 lelo, ai la lelo la lelo la la, ai la lelo la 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 lelo, ai la lelo la lelo la la, ai la lelo la lelo la la. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, ortesis y férulas, miembros superiores e inferiores. Bergantiños, con técnicos especializados, atendiendo en Chaná y Joaquín de Salterain. Teléfono 24 00 27 39. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos
que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, no Día da Muller vamos a falar de unha maestra que ten a súa importancia tamén no social en Galicia. Sí, imos falar de María Barbeito porque cando estivo o venres pasado Paula Carballeira no patronato, ela fixo mención justamente a esta muller que está bastante esquecida, a pesar da importancia que tivo, que está bastante esquecida. Entón, justamente hoxe, o Día da Muller, tendo en conta o que significou esta muller como muller loitadora, pensamos que sería bueno tratar de quitala homenaxeala quitando dese esquecemento en que está. Antes que nada, antes de empezar con este curruncho de hoxe, quixera dicir que mañá luns 9 de marzo ás 7 da tarde estaremos presentando os cursos no Patronato da Cultura Galega. Todos os cursos que, como sabes, van desde marzo hasta decembro, imos presentalos mañá, de maneira que invitamos a todos. Entón, nesta semana hai dúas actividades: a presentación de cursos mañá luns e logo o venres a celebración do Día da Muller. A propósito de eso dos cursos, Ana, precisamente onte na calle Rivera unha señora xa de edad que escoita este programa, preguntoume si podía anotarse os cursos. Claro que sí, muller, claro que sí. E tamén preguntábame, son moi caros, non hai que pagar nada. Eso é importante tamén aclararlo. No patronato os cursos son gratis. Claro. Lóxicamente tes que ser socio da institución, que además é unha cuota moi baixiña. Pero ti eres socio do patronato e podes asistir a todos os cursos, podes asistir todos os días, se queres. Un día vas a historia, outro día a fotografía, podes ir a óleo, podes ir a todos os cursos. En este caso bailar non moito porque é unha persona moi maior, pero pero pode tocar a pandeireta, pode facer percusión. Claro, ou asubiar. Entón, hai moitos cursos. Claro. Sempre hai algo que pode gustar, sempre hai algo que se pode facer. Vamos con María Barbeito? Bueno, imos con María Barbeito entón. Entón, como dicíamos, hoxe 8 de marzo celebramos o Día da Muller, recordando a unha educadora galega que forma parte desas galegas destacadas, non sempre recordadas como merecen, pero cuxa vida e pensamento vale a pena difundir. Bueno, María Barbeito e Cervino naceu na Coruña en marzo de 1880. Seus pais recibían na casa a revista La Voz de la Caridad, cofundada por Concepción Arenal. En ela aprendeu María as súas primeiras letras. Estudou maxisterio e obtivo o título de maestra na Coruña aos 16 anos. Mira, nas oposicións do ano 1901 obtivo o número 1 e foi traballar á Escola Nacional da Guarda na Coruña, centro que logo dirixiu desde 1915 ata 1936. Alí, nese centro, aplicou unha nova forma de educar que a converteu nun referente para o maxisterio galego. Coa súa ensinanza renovadora, introduciu por primeira vez en Galicia o método Montessori e o método de Crolí. Método Montessori que moitas escolas de aquí de Uruguai están levando a cabo, Sí, Ana. En 1933 acadou o cargo de inspectora e creou un centro de cooperación para que os mestres puideran intercambiar ideas e fundou a Biblioteca de Consulta para Mestres, porque vouche dicir unha cousa, non só era unha educadora para, os nenos e nenas que ían aos centros, senón tamén formadora de outros mestres. E además preocupada porque houbese entre eles, ademais de formarse, houbese intercambio de ideas, cooperación. Eso tamén foi algo que ela dixo María Barbeito. La escuela nueva se basa en el respeto, en el derecho de gentes, en la fraternidad y en la igualdad. Foi unha muller emprendedora, moi preocupada pola problemática social tamén. Nese marco creou iniciativas como
El niño descalzo, La gota de leche ou El comedor e ropero da Guarda. Deu conferencias en beneficio dos dereitos das mulleres e dos nenos e foi impulsora de institucións de forte contido social. En 1936, como tantos outros, foi separada da escola, prohibíronlle dar clases. Foi acusada de defender os dereitos da muller, reclamar unha escola libre de prexuizos clasistas e promover a educación laica. Nesta época dedicouse a traducir textos ao francés e a diversos traballos como o estudo de Concepción Arenal. Pero foi tamén unha constante defensora da emancipación e da educación das mulleres sen ningún tipo de discriminación. A profesora Aurora Marco dixo dela que se tratou dunha figura singular que hai que colocar á par de Concepción Arenal e de Emilia Pardo Bazán. E os seus fillos expresaron que era unha muller dotada dunha intelixencia de primeira orde, dona dun espírito cultivado e dun ánimo xeneroso e intrépido, sensible ante a dor allea, exacta, rigorosa e exixente consigo mesma no traballo e no cumprimento das súas obrigas, entregada ao servizo do seu pobo e ao amor da súa familia, comprensiva e liberal, intransixente na defensa da xustiza, recibindo, por certo, con valerosa e admirable dignidade a injustiza con ela cometida. Qué bonito esto, ¿eh? Sí. Qué bonito, interesante. Qué bonito todas estas expresións de parte sí. dos fillos, verdad? É verdad. E bueno, así foi María Barbeito, unha mestra galega que foi un referente na vida social e cultural da Coruña, cidade onde faleceu en novembro de 1970 aos 90 anos de idade. Bueno, vamos a escoitar o tema musical Terra, por Xocaloma. Cando mirei pros prados, axiña da miña aldea, enchime de aquel vento que era da miña terra. E foi o chegarme adentro, cando acordei que era o que me dirá a vida e tiña que devolver ya. Xa non teño moito tempo de deixala como era, verde cheiña de rosas misturada con folerpa. Soia quedo sin axuda, sin que ninguén a quixera. Chorou, berrou, dimo ela, está bella e con enrugas. Fun o primeiro en fuxir, deixando que aquela terra recollera chuvia, sol e noites de lúa chea. Agora sinto tristura de que todas as estrelas ollan de día e noite sin ver medrar nada nelas.
Bueno, recordamos a todos, mañá, luns ás 19 horas, temos a presentación de cursos no patronato e non somente poderán estar ali, bueno, cos coordinadores, cos encargados dos grupos, senón tamén anotarse, que é moi importante. Pedimos, incluso aos que xa están asistindo dende anos anteriores, que se inscriban, que se anoten en calquera dos cursos que queran facer, pero anotarse na secretaría. Bueno, amigos, temos xa o WhatsApp, se queren comunicarse con Sempre en Galicia. Recorden o número 092 001 232. Bueno, con isto terminamos polo día de hoxe. Nos controles técnicos estaba Carlos Condeza, que como sempre faino divinamente, e nos volvemos o vindeiro domingo ás 9 da mañán. Quedan invitados. Ata o domingo. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.